O alcalde de Boiro destaca a aposta que se está a facer na formación. O Centro de Espiñeira é o centro neurálxico dos numerosos obradoiros que impulsa o Concello. Impulsar a formación da veciñanza para darlle ferramentas e incorporarse ao mercado laboral é un dos principais obxectivos do Goberno de Boiro. Por iso, na actualidade, o Centro de Formación e Viveiro de Empresas de Espiñeira alberga diferentes ciclos e obradoiros de emprego nos que se están a formar persoas en sectores con demanda de traballadores. Están neste momento máis de 200 alumnos porque hai varios obradoiros en marcha. Estes son dous deles que son exclusivamente do Concello de Boiro, pero tamén temos un compartido de sistemas informáticos con Rianxo e tamén ca Pobra. Tamén temos un plan integral de empleo que con 100 personas que se están formando aquí, que tamén está compartido con Rianxo e tamén ca Pobra, e tamén temos outro obradoiro de cociña básica e tamén de café bar, bueno, pues para preparar aos alumnos por a servir en restaurantes. Unha variedade formativa coa que se quere dar solución á falta de profesionais que se rexistran en diferentes ámbitos laborais. Estamos tocando todos os sectores productivos da comarca e sobre todo está funcionando moi ben o plan integral de empleo porque estamos formando a esos 100 alumnos acorde ás peticións das empresas da comarca. A verdade é que este centro non só está funcionando a nivel de Boiro, sino a nivel de comarca. Estamos tendo alumnos de Rianxo, da Pobra, de Ribeira, de Noia, de Porto do Son, e a verdade é que estamos orgullosos e como non podía ser, enfocalo a nivel comarcal, non? Romero apuntou tamén que o obradoiro de carpintería forestal conta cunha dotación de 411.000 euros. Con fondos da Xunta de Galicia. En el estanse a formar unha vintena de alumnos e alumnas que se especializan ao longo de 9 meses en instalación en elementos de carpintería e repoboacións forestais e tratamentos silvícolas.